A entrega de premios da Cata Concurso Rías Baixas o domingo serviu tamén para poñer o broche de ouro a esta edición número 66 da Festa do Albariño de Cambados. Tras o tradicional xantar, o panel de Cata puxo nome aos mellores viños do ano. A medalla de ouro quedou na subzona de Osalnés e recaeu en Pazo de Rubianes. Pola súa banda, prata e bronce marcharon para o Condado e o Rosal e foron recollidas por La Trucha de Notas Frutales e a Abadía de San Campio de Terras Gauda. Un viño intenso en nariz, frutado, con unha acidez ben equilibrada na boca e sobre todo redondo. Buscamos a redondez, pero sobre todo a singularidade da nosa terra. Eu penso que o camino xa está marcado, non é? Pois seguir un pouco con os proxectos avanzados, seguir co tema de D+D, pero rodeando un pouco, buscando sempre a busca da calidade continua, intentando facer pois os mellores viños posibles para que a xente os disfrute. Os tres gañadores foron os caldos que máis destacaron entre as 58 marcas que concorreron a esta edición do concurso. Así as cousas, dende o sector insistiron na alta calidade de todas as elaboracións, algo que fai que a decisión sexa máis complicada ano tras ano. Parece que cada ano están dicindo o mismo, pero este ano moitos deles, dos que xa veñen varios anos, asegurábanme que foi dos anos máis difíciles, sobre todo nesta segunda cata, na cata de hoxe, decían que todos eles estaban máis ou menos por décimas, non? Eso é o resultado de que todos os viños da denominación de orixe que levan a contraetiqueta da denominación de orixe teñen un nivel moi alto, non? Estamos hablando de una variedad, de una zona como Rías Baixas, cuando las cosas van bien y se hace bien el trabajo, se nota también en las ventas, ¿no? Todas las ventas están creciendo y están creciendo con la fuerza de todos. Los propios catadores han dicho que ha estado reñidísima la cata, que les ha costado trabajo decidir por encima de la media habitual. No, muy buena, muy buena. Ter esa oportunidad de catar uns viños donde hai detrás un traballo tan importante como é a dos nosos viticultores, como hai un terruño, como hai unha climatoloxía, como hai un saber facer de tantos anos, que despois aparezcan estes viños tan excepcionales, é unha maravilla, é unha satisfacción moi grande. Fantástico, enhoraboa ao Consello Regulador, que además este ano cumple 30 anos, moi importante, que sigamos aquí despois de 30 anos, era insospechable onde chegamos, e creo que estamos asentando, se somos un poquinho conscientes, asentando unha base moi importante, polo menos para outros 30. Finalizado o xantar, chegaron as primeiras valoracións da Festa do Albariño. Despois de 5 días de celebración, a cita volve consolidarse como todo un éxito para o sector vitivinícola. A veces parece que esto se organiza solo, pero detrás de esto hay mucho trabajo, y ese trabajo hemos visto el resultado, que yo creo que es muy bueno. Hemos pasado calor, este calor al final va a cortar el mildeu, que es lo que todos estábamos esperando. Los vinos que están premiados son vinos espléndidos, hay muchos más que se han quedado sin el premio, que también son vinos maravillosos, porque hoy día los vinos de Rías Baixas, cualquiera de ellos, compite con los mejores del mundo. El segundo miedo que teníamos era a las 3 de la mañana, esa hora de cierre que teníamos marcado, pero al mismo tiempo, si es cierto que todo el público lo sabía, a las 3 de la mañana estaban como locos pidiéndonos la última botella. Estamos contentos con el global de decir, somos un stand, no podemos asociarnos a un local de copas, estamos vendiendo vino y a las 3 da mañana lo cerramos. Unha festa maravillosa, unha festa que eu creo que temos que cuidar, porque creo que non me equivoco se estamos falando da festa máis antigua gastronómica de España, ou se non da primeira, da segunda máis antigua. Eu creo que a festa pois vina mellor que os anos anteriores, que o ano pasado. O tema da reducción do horario das casetas pois foi algo que creemos que era necesario. E logo o que a festa, pois a xente veno a pasar ben. Nos aquí tivemos visitas, pois neste caso que viñeran de Cataluña e viñan de Los Ángeles, e estaban alucinando pois co entorno e con todo isto que temos aquí montado, porque ni no imaginaban. Dende o Concello de Cambados tamén están satisfeitos con esta edición da festa, que rematou sen deixar incidencias de importancia na vila, e que a pesar destos milleiros de persoas que se dan cita no Paseo da Calzada durante os 5 días de celebración, non houbo que destacar problemas importantes. Superou todas as expectativas que tiñamos. A verdade é que esa venta de viños volveuse a superar, volveronse a batir récords. Estamos moi contentos e moi
satisfeitos do resultado acadado nesta 66 edición. Creo que foi unha festa excepcional en todos os sentidos. Como sempre, tiñamos moita preocupación porque todo salira ben, porque non houbera ningún tipo de incidente negativo, e en xeral non houbo. A festa do Albariño ahora xa tomou un roteiro que non queda máis remedio que seguilo, e esperemos que pouco a pouco que a tendencia sexa a volver a recuperar esa festa tradicional, esa festa onde se respeta o viño, a tradición, pero que tamén pode convivir con esa festa de noite, de festa. A festa transcorreu sin ningún problema, sin ningún incidente, é unha festa tranquila para disfrutar, para pasalo ben, con moitísima calor, pero a verdade é que tamén as ventas nas casetas no Paseo da Calzada foron moi ben, e isto é unha promoción de Cambados, do sector, de Rías Baixas, unha promoción increíble para todos. O gran ausente do xantar foi o presidente da Xunta. A conselleira do Medio Rural foi a encargada de desculpar a súa ausencia. Ademais, Ángeles Vázquez destacou a importancia económica da viticultura. O sector da viticultura sempre dá alegrías e esa alegría ben determinada pola economía. Economía, efectivamente, quere decir asentamento. Un bo número de xóvenes están optando por esa remuda xeracional. Incluso hai xente coñecedora do mundo do viño que parte case que de cero, pero que xa ten a súa empresa montada e hai que seguir loitando para ter máis direitos de plantación e, polo tanto, aparte de ter calidade, teñamos máis cantidade. Eso sí, non a calquer precio. O xantar de confraternidade tamén foi todo un éxito. O Concello rematou de vender as entradas o pasado venres e preto de 600 persoas gozaron da cita baixo a carpa instalada nos xardíns do Pazo Torrado.